nas guías da Sociedade Europea de Neumoloxía, pero vou facer primeiramente unha introducción, unha definición da neumonía, epidemioloxía, etioloxía, manifestacións clínicas principales, diagnóstico, estratificación do risco e o tratamento. Logo xa me centro nas guías. Bueno, a neumonía é unha infección respiratoria aguda que afecta a vía aérea inferior, é resultado da proliferación de microorganismos e a resposta inflamatoria do organismo a eses microorganismos. Clasifícase habitualmente en base ao lugar no que se adquire a infección, dado que a epidemioloxía e o enfoque diagnóstico terapéutico vai a cambiar respecto a eso. Entón, dividímola na neumonía adquirida na comunidade, que é aquela na que se presenta en os síntomas na comunidade ou nas primeiras 48 horas da hospitalización, e a neumonía nosocomial, que é aquela na que os síntomas aparecen a partir das 48 horas desde a hospitalización. Nestas guías das que vamos a falar, definen a neumonía grave como aquela que precisa de soporte orgánico nunha unidade de cuidados intensivos. En canto á epidemioloxía, a incidencia de neumonía nos adultos varía entre os distintos países por diferencias tanto no acceso á atención sanitaria como pola estimación que se fai. A incidencia varía entre 1,07 e 14 casos cada 1000 habitantes ano e é máis frecuente nos extremos da vida. Aumenta a incidencia ca idade. Entre os factores de risco para o desarrollo de neumonía están o alcoholismo e o tabaquismo, a enfermedade cardiovascular, as enfermedades respiratorias crónicas, a diabetes, a insuficiencia renal crónica, as enfermedades do sistema nervioso central, situacións de inmunodepresión, entre outras. A neumonía adquirida na comunidade é a primeira causa de morte de orixe infecciosa. Aproximadamente o 40% dos pacientes con a neumonía van a requerir ingreso hospitalario, dos cales o 10% van a necesitar ingreso nunha unidade de cuidados intensivos. En canto á etioloxía, o patóxeno máis frecuentemente relacionado co desarrollo da neumonía é o neumococo, seguido polas bacterias atípicas, na que destaca o Mycoplasma pneumoniae, e, en terceiro lugar, polos virus respiratorios, nos que destaca o virus respiratorio sincital, a gripe, renovirus, coronavirus, entre outros. De feito, desde que se incorporaron os estudios moleculares, veuse que hasta un tercio das neumonías son provocadas por virus, sendo os máis frecuentes eses que comentei agora. A pesar desto, neste estudio que se fixo, veuse, é un estudio comparativo 2021 entre as principais etioloxías da neumonía en Estados Unidos e en Europa, e veuse que o mellor porcentaje corresponde á non detección de microorganismos, a pesar dun estudio microbiológico completo. En canto ás manifestacións clínicas, a clínica típica da neumonía é fiebre, tos con expectoración purulenta e dor torácica de características pleuríticas e disnea, pero tamén se pode dar como unha afectación do estado xeral sen unha clara clínica respiratoria. Na exploración física o que podemos ver é unha afectación do estado xeral con taquipnea, con aumento do traballo respiratorio, disminución da saturación de oxígeno, hipotensión, taquicardia e auscultación pulmonar. Podemos ver crepitantes ou hipofonesis global ou onde este localizada a neumonía. En canto ao diagnóstico, é primordial a identificación, un cadro clínico compatible con presencia de infiltrados pulmonares nunha proba de imaxe. A proba de imaxe de elección é a radiografía de tórax, que se recomenda realizar unha proxección posterior anterior e lateral sempre que sea posible, e o gol estándar para o diagnóstico sería o TAC pulmonar, que ten unha elevada sensibilidade e especificidade con respecto á radiografía de tórax, pero o seu uso é bastante máis limitado e non se usa de forma rutinaria. Do diagnóstico etiolóxico vou a falar despois cando falemos das guías. Unha vez que temos o diagnóstico da neumonía, é necesario estratificar o risco para determinar o nivel de cuidados que van a necesitar os pacientes. Para iso temos varias escalas de gravidade. A primeira é a que está aquí, a PSI e a CUR65, que serían escalas diseñadas para predicir a mortalidade dos 30 días na área de urxencias. Esta é a escala CUR65, que propón 5 ítems, cos que clasifica os pacientes en 3 grados,
Esta é a PSI, que ten 20 ítems, no que despois posteriormente clasifica os pacientes en 5 grados de gravidade. Veuse que ambas mostraron unha elevada sensibilidade para identificar enfermos de baixo risco que se poden tratar ambulatoriamente. E tamén se veu que a PSI é máis fiable neste aspecto, polo que se recomenda o uso en vez da CUR65. Para a avaliación do ingreso nunha UCI, temos os criterios da IDSA, que propoñen 2 criterios maiores e 9 criterios menores, e sería necesario un ingreso nunha unidade de cuidados intensivos se se cumple un criterio maior ou 3 dos criterios menores. A pesar de todo isto, das escalas de gravidade, as escalas de gravidade son unhas ferramentas que nos dan apoio a toma de decisións, pero debémolas baixar nun xuicio clínico, máis que en escalas. En canto ao tratamento, ademais das medidas de soporte xeral que precisen os pacientes, a elección do tratamento antibiótico vai a depender vai ser empírico e vai a depender dos xermes habituais, dos patróns de sensibilidade locais, do nivel de gravidade do paciente e dos factores de risco de multiresistencias. Aquí fixen un esquemiña do tratamento en función se precisa ingreso hospitalario ou ingreso nunha UCI, pero non me vou centrar porque vamos a falar despois cando falen nas guías, cando traten este tema, así que non me paro moito nesto. Ahora centrámonos nas propias guías da neumonía, que son as guías de 2022 da Sociedade Europea de Neumoloxía, que están estructuradas en 8 preguntas pico con cada súa recomendación, e vamos ir vendo cada pregunta por separado, ca súa recomendación. Entón, a primeira pregunta é se nos pacientes con neumonía grave se deberían engadir técnicas microlóxicas rápidas ás probas habituais. Entón, o que recomendan nesta guía é que se existe disponibilidade, se recomenda enviar mostras do tracto respiratorio inferior, esputo no caso dos pacientes non intubados e un aspirado broncoalveolar no caso dos pacientes intubados, para a detección de virus e bacterias mediante PCR, pero recalcan que isto habría que facelo se os pacientes non teñen prescrita unha antibiotérapia estándar. Esta recomendación é unha recomendación condicional con baixa calidad de evidencia, como vamos a ver que son todas as preguntas nas que salen nesta guía, e básanse en que na posibilidade dun aumento do inadecuado da antibioterapia nos casos de PCR falsos positivos e o aumento do costo que implicaría a realización destes estudios rápidos. A segunda pregunta é que se en pacientes hipoxémicos se podría usar inicialmente a ventilación mecánica non invasiva ou alto flujo co fin de evitar a intubación e reducir así a mortalidade. A recomendación que dan é que nos casos de insuficiencia respiratoria hipoxémica aguda que non precisen intubación inmediata se podría usar o alto flujo en lugar de oxigenoterapia convencional e ademais tamén din que se podría usar a ventilación mecánica non invasiva en determinados pacientes con insuficiencia respiratoria hipoxémica que tampouco precisen intubación nese momento. Entón, isto é un ensaio clínico no que se comparou o alto flujo con oxigenoterapia estándar e ventilación mecánica non invasiva, e o que se veu é que se reduce a incidencia, a necesidade de intubación nos pacientes con terapia con oxígeno alto flujo comparativamente cos outras dúas terapias. Isto veuse que era máis, isto está determinado en pacientes con unha PAFI de 200, menor a 200. Logo está este outro artículo no que tamén se compara a ventilación mecánica non invasiva co oxígeno alto flujo, no que se veu que o oxígeno ou a ventilación mecánica non invasiva melloraba a oxigenación, o esforzo inspiratorio, ou a frecuencia respiratoria e a sensación de disnea con respecto ao oxígeno alto flujo. Non se toparon diferencias en canto a PCO2. E logo tamén compararon estas dúas terapias con oxígeno convencional, tamén viron que ambas dúas terapias anteriores melloraban o pronóstico, todas estas cousas que dixen antes con respecto á oxigenoterapia convencional. Isto está probado en pacientes con unha PAFI de menos de 150.
Logo, que nestas guías tamén revisaron outros 6 ensaios clínicos nos que tamén se comparaba a ventilación mecánica non invasiva coa oxigenoterapia convencional, nos que se veu que se demostraba unha necesidade menor de ventilación mecánica non invasiva se se trataba de invasiva, se se trataba con non invasiva, pero isto non tiña unha repercusión a nivel da mortalidade. Entón, neste punto, nas guías inciden en que non hai evidencia disponible clara neste aspecto, como con casi todo o resto, pero bueno, neste remarcan máis. Entón, eles o que recomendan é usar o oxígeno alto flujo en pacientes con insuficiencia, con hipoxemia sin aumento do traballo respiratorio, e se se usaría a non invasiva se os pacientes tuvesen aumento do traballo respiratorio ou hipoventilación. A pregunta número 3 é se se debe usar terapia empírica inicial combinada con macrólidos ou quinolonas para reducir a mortalidade. O que recomendan é a adición de macrólidos non quinolonas a terapia antibiótica con beta-lactámicos nos pacientes ingresados por neumonía adquirida na comunidade. Tamén fan unha recomendación da duración do tratamento con macrólidos que sería entre 3 e 5 días. Isto, como vedes, tamén é unha recomendación condicional con baixa calidade de evidencia. Neste caso non se identificaron ensaios clínicos aleatorizados que evalúen unha comparación directa entre macrólidos e quinolonas asociados a beta-lactámicos en pacientes con neumonía grave. Si se observou unha reducción da mortalidade e da necesidade de soporte respiratorio en estudios observacionais que comparaban directamente macrólidos con quinolonas. A seguinte pregunta sería se se pode usar a procalcitonina para guiar a duración do tratamento antibiótico. Recomendan o uso da procalcitonina para intentar reducir a duración do tratamento antibiótico tendo en conta, ademais, sempre unha violación clínica. Ademais, fan unha observación no que din que a procalcitonina non sería útil nos casos de duración do tratamento entre 5 e 7 días e nos que se logra xa unha estabilidade clínica. Igual que antes, recomendación condicional, baixa calidade da evidencia. O que atoparon foron tres ensaios clínicos aleatorizados nos que se comparaba a duración do tratamento antibiótico nos pacientes no grupo control que iba guiado pola procalcitonina o grupo que iba guiado pola procalcitonina e o grupo control. E veuse que, efectivamente, disminúese a duración do tratamento antibiótico, pero non se ven diferencias significativas en canto a mortalidade nin a duración da estancia hospitalaria. A seguinte pregunta é se se debe engadir o oseltamivir no tratamento estándar nos pacientes dunha neumonía causada por unha gripe. Recomendan o uso do oseltamivir nos pacientes que teñen unha neumonía causada por gripe confirmada por PCR e nos casos de non dispoñer de PCR para a confirmación do diagnóstico, suxírese o uso de oseltamivir empírico durante a tempada de gripe. Tampouco se atoparon ensaios clínicos aleatorizados que avalíen o uso de oseltamivir nos pacientes con neumonía grave, pero sí é verdad que a maioría das guías recomendan o seu uso e no que se basa a recomendación son estudios en población con enfermedades leves que non precisan ingreso na UCI. Hai un metaanálisis de 2014, que é este, no que se observou unha reducción da mortalidade no caso do uso do oseltamivir con respecto, aquí o que se ve o uso en todos os casos do oseltamivir, pero dependendo se se usa cando se usa no tempo, se xa temprano ou se vai retrasando nos días. E veuse que canto antes se inicia o oseltamivir, mellora a supervivencia. A seguinte pregunta é se a adición dos corticoides mellora os resultados en asociación co tratamento antibiótico nos pacientes con neumonía. A recomendación que fan recomendan o uso dos corticoides en pacientes con shock, coa excepción de pacientes con neumonía viral, tratamento con corticoides por outros motivos ou diabetes mal controlada. E ademais fan unha recomendación sobre a posoloxía
que sería metilprednisolona 0,5 miligramo quilo cada 12 horas durante 5 días. Volvemos que estamos nunha recomendación condicional cunha baixa calidade da evidencia. Neste estudio, no que se comparou o tratamento con hidrocortisona durante 7 días con placebo, veuse que no día 8 tras o inicio do tratamento había unha melloría da PAFI nos pacientes tratados con hidrocortisona con respecto aos placebo, non había unha reducción demasiado significativa con respecto á mortalidade. Sin embargo, neste outro estudio nos que se basaron para a recomendación desta guía, veuse, é un ensaio clínico aleatorizado no que foron incluídos bastantes máis pacientes que no anterior estudio, e veuse que a mortalidade tampouco non había cambios significativos con respecto ao tratamento. Neste caso era metilprednisolona con placebo e non se vía cambios significativos entre as dúas ramas do tratamento. Con respecto á mortalidade, os 60 días foron o que analizaron. A seguinte pregunta é se o uso de puntuacións de predición de xérmines multiresistentes conduce a unha terapia máis axitada e as melloras na mortalidade na estancia hospitalaria. O que recomendan é integrar factores de risco específicos calculados mediante puntuacións clínicas para guiar as decisións con respecto á prescripción de terapia empírica. Seguimos no mesmo nivel de recomendación e neste caso unha moderada calidade da evidencia. Neste estudo de cortes prospectivo avalíase un algoritmo que é o algoritmo de Niederman e Brito para identificar os factores de risco de xermes multiresistentes. Neste algoritmo o que avalían é a antibioterapia nos 180 días previos, un BART menor de 50, unha hospitalización durante máis de 2 días nos últimos 90 días, aparición despois de 5 días do ingreso de enfermedades agudas, hemodiálisis e inmunosupresión. O que viron é que o uso deste algoritmo promovía o non uso excesivo de antibioterapia de amplio espectro. Neste outro estudio, que tamén avalía unha puntuación, que é a puntuación DRIP, que está aquí, veuse o mismo, que o uso desta escala asociase a unha reducción no uso de antibióticos de amplo espectro. A pesar destes dous estudios, na guía recalcan a importancia da realización de estudios, de máis estudios e de maior calidade para confirmar estes hallazgos. A seguinte pregunta é se os pacientes con neumonía grave e factores de risco de aspiración se deberían tratar con un réxime terapéutico basado no risco en lugar de antibioterapia estándar. Entón, o que recomendan é que en pacientes con neumonía e factores de risco de aspiración se use unha terapia estándar para a neumonía e non unha dirixida a bacterias anaeróbicas. Isto é unha declaración de boa práctica clínica. Non existen datos específicos sobre a neumonía grave e a sospeita de neumonía por aspiración que comparen directamente a terapia estándar ca terapia específica frente a anaerobios. Pero si hai varios estudios que analizan isto mismo na neumonía non grave e viron que os resultados nas dúas ramas de tratamento eran igualmente eficaces. Si hai estudios específicos da neumonía aspirativa, non da neumonía adquirida na comunidade grave, que comparan a terapia antianaeróbica ca antibioterapia estándar e tamén se demostraron que non hai diferencias significativas entre as dúas ramas de tratamento, polo que en conxunto non hai evidencia para recomendar terapia específica frente a anaerobios en lugar de terapia estándar nos casos de sospeita de broncoaspiración. E esta era a última pregunta das guías. Moitas gracias pola atención e se tendes algunha pregunta resolverei. A mí non me quedou moi claro que estudos microbiológicos hai que hacerle a un paciente, cuándo hai que hacerle los estudios microbiológicos y sobre todo en la UCI, ¿a quién? A mí tampouco me queda claro lendo as guías, a verdad. Non, porque non... Si eu leicho outro día.
A ninguén. Non recomendan facerlle as PCRs a ninguén, porque o gasto é alto e tal, con un nivel de evidencia científica baixo. Miramos as dúas guías, a europea e a americana. Decía o mesmo, que non lle fixeras as PCRs porque eran caras e que non tiñan rentabilidade porque ibas a tratar exactamente o mesmo. Pero sin estudios. Non hai ningún estudio doble cego que apoie eso. Y yo tengo una pregunta con respecto a los corticoides. Bueno, pero esa es mi pregunta. ¿Qué corticoides utilizamos y cuándo los utilizamos? Nestas guías recomendan a neumonía grave, que do que falan, añadir metilprednisolona a todos os pacientes con neumonía grave. Sí. A ver, o nivel de evidencia. No. Perdón, en pacientes que estaban en shock. Aquí recomendan metilprednisolona, o que pasa que teñen un estudio aquí no que se avalía a hidrocortisona e logo outro no que falan da metilprednisolona. Todo baixo, o sea, son todas baixo nivel. Estas son da Sociedade Europea de Neumología. Na primeiras recomendacións, cando recomendas unha das dúas escalas, o CURB ou o PEXI, non me quedou clara cal había recomendado o CURB. En los cambios de... No, esto no es... O sea, esto es... Porque por la imagen dijiste que había cambios con respecto al oxígeno convencional, el alto flujo y la no invasiva en cuanto a los cambios de la PaCO2, pero ahí parece que no los hay, ¿no? Vale, dijiste que no. Me parece curioso eso, ¿no? Quería referirme a que non hai cambios. Vale. O sea, son... Claro, o sea, este primeiro artículo di que disminúe a intubación nos pacientes con alto flujo, pero en pacientes con APAFI menor de 200. Pero o que... ou menos. Non? E logo o que di é que a non invasiva sí que mellora todo con respecto ao alto flujo. Por eso aclaran isto que non hai evidencia clara. O sea, hai dúas partes totalmente distintas. Exacto. O sea, o que pasa que o que fan, no que falan é que con unha PAFI de menor de 150. Este era 200. Como? Non as teño. Bueno, eu creo que a exposición estuvo moi ben. As diapositivas son claras, non teñen demasiada letra, están ben feitas, está ben ordenada, está ben argumentada, falache ben, non te atascache, que a maioría nos atascaríamos na primeira vez. Eu creo que fixeche moi ben. Estás preparada para ir a un congreso internacional.
Non, de verdade, está moi ben feita. Estou moi orgulloso de ti. Podes yo pasar a túa nai para que te vexa en YouTube.